Esta imaxe, que se repite día a día aos pés da catedral, deixará de verse o vindeiro día 18. Nesa data rematarán as visitas ao Pórtico da Gloria, que tanto éxito tiveron durante o verán, coa formación de longas colas polas que pasaron unhas 65.000 persoas. Pero a obra do mestre Mateo non quedará oculta para sempre. En novembro está previsto que se volva a abrir ao público, pero xa integrada no programa de visitas que organiza a Fundación Catedral. Este novo sistema conlevará probablemente o cobro pola entrada. Estamos traballando nun prezo similar ás visitas temáticas como hoxe están ordenadas na catedral, é dicir, como as concretamente, que serían as visitas a cubertas. É dicir, son dun período de tempo similar, van ser visitas guiadas, estamos traballando para perfilar e aquilatar, pero vamos, en torno a esas cantidades, por aí. As visitas temáticas, as visitas a cubertas, por exemplo, cando se colle un ticket solo para cubertas son 12 euros a día de hoxe. Ata que iso se produza, a reapertura, alá polo mes de novembro, colocarase nese tempo unha estrutura que protexe ao pórtico das obras que se van seguir realizando na catedral. Vamos a xa ter montada ese medio auxiliar que separe o pórtico da nave, que, por tanto, permitiría xa calquer traballo na nave sin que afecte a conservación do pórtico e, por outra, tamén xa nos permitiría a ordenación normal das visitas a través do Pazo de Selmírez. O obxectivo é que o templo estea completamente restaurado de cara ao ano Xacobeo 2021 e para iso está a piques de darse un novo paso importante. Está a punto de licitarse xa esta intervención, que é unha das intervencións máis potentes, e estamos a falar dunha intervención que vai supor restaurar a parte central estructural da catedral e unha vez que a teñamos en licitación e adxudicada no que queda de ano, no último trimestre deste ano 18, tenemos xa dado unha serie de pasos moi significativos para a restauración do templo. Durante o tempo que o pórtico permaneza pechado, iso sí, vanse realizar certas visitas por invitación a distintos colectivos profesionais ou culturais, entre outros.